O Partido Popular de Pontevedra pide a creación dunha comisión de investigación para analizar todos os contratos que, segundo eles, o Bloque Nacionalista Galego adxudicou a familiares, amigos e cargos públicos da súa formación. Entendemos que lo que tenemos que hacer es crear una comisión de investigación en el pleno del Concello de Pontevedra para que los pontevedreses sepamos qué es lo que se hace con su dinero. Creo que todos los pontevedreses tenemos derecho a conocer qué ha pasado con estos contratos, todos los pontevedreses tenemos derecho a que se exija una transparencia sobre su dinero y desde el Partido Popular lo único que pedimos es una transparencia y saber qué ha sucedido con esto, nada más. Esta comisión de investigación tería diferentes obxectivos. Por unha banda, esclarecer a necesidade de ditos contratos, así como tamén os seus criterios de adxudicación. Ademais, os populares queren saber tamén se analizaron as posibles incompatibilidades e se puxeron en coñecemento dos técnicos a posible existencia de conflitos de intereses. Por último, esta comisión trataría de esclarecer tamén que órgano de contratación ordenou estes contratos e quen foi o seu responsable. A proposta do Partido Popular irá a debate no pleno municipal de marzo.